Moi ben. Ben, pois moi bo día. Hoxe imos presentar desde o Grupo Municipal do Bloque de Santiago de Compostela en compañía de Iria Carreira, deputada no Parlamento Galego, encargada justamente da área de Compostela nesa institución, as emendas que o Bloque Nacionalista Galego vai presentar a estes orzamentos da Xunta, que xa ten presentadas e que próximamente serán debatidas para poñelas en consideración unha serie de cuestións que nos entendemos que son temas tanto que son cuestións pendentes históricas como novas propostas e iniciativas necesarias para o Concello de Santiago de Compostela. Pero antes de nada eu quixera comezar facendo unha pequena valoración sobre eses investimentos que a Xunta de Galiza ten previsto realizar en Santiago de Compostela e deixar claro, unha vez máis, poñendo en riba da mesa que Santiago ten un problema evidente, non? Porque aquí está a capital e a cidade administrativa e moitas veces o que queren é confundirnos, non? Confunden investimentos que son justamente feitos en calidade de que aquí está a cidade administrativa e que non son para o conxunto da poboación. Non poden contar como investimentos, digamos, na caixa, no apartado dos de Santiago, cando son investimentos que son internos da Xunta, internos do seu funcionamento e que teñen que ver con beneficios para o conxunto da poboación de Galiza. Por tanto, creemos que é un escándalo que se conten como investimentos de Santiago todo o tema do investimento na cidade de San Caetano, 4 millóns de euros para un investimento na cidade de San Caetano, que é algo que sucede e acontece aquí, porque aquí está a capital do país e aquí está a sede administrativa fundamental da Xunta de Galiza. Fixémonos que pola contra a Xunta de Galiza pasa de dotar a Santiago da cantidade necesaria que nos corresponde como capitalidade, pero, claro, meteo como investimentos de Santiago. Investimentos de Santiago, os 4 millóns de euros da cidade de San Caetano, como tamén o 1.800.000 euros da reforma do edificio de Mazarelos, tamén da Xunta de Galiza. Entendemos que isto non vale, como hai outros proxectos que, por suposto, que benefician a poboación de Santiago de Compostela e que, nese sentido, entendemos que son necesarios, pero que sobardan o Concello. Dan servizo a unha ampla área sanitaria, onde se collen concellos da comarca de Santiago e mesmo de outras comarcas, e que son os casi 9 millóns de euros previstos para a ampliación do CHUS, do Complexo Universitario de Santiago de Compostela, que nos entendemos que é unha obra necesaria, pero que tampouco pode computar como unha obra única exclusivamente para Santiago, senón para unha zona moi grande, e onde, ademais, nos observamos bastantes discriminacións cunha obra e cun proxecto da Xunta de Galiza que ten inconvenientes, prexuizos graves para a poboación de Santiago, porque sendo necesaria está feita sen ter en conta a dotación necesaria de aparcamento e o que iso vai supor. E se iso fixese unha persoa particular ou se iso fixese un promotor mediano que quixese e non dese cabida, non dese resposta, que facemos co aparcamento nesa zona, iso sería impensable. O que se faría sería devolverlles o proxecto e dicir, traian vostedes outro proxecto. O que non se pode facer unha tramitación dunha obra que, en todo caso, é unha obra moi menor ao que vai acontecer noutras cidades, en Santiago vai estar a reforma total en algo máis de 60 millóns de euros, fronte aos 400 da Coruña, onde vai haber a construción dun novo hospital, pero ainda por riba de ser esa ampliación nun espazo moi constringido, nun espazo moi pequeno, sin ninguna dúbida, sen dotación de aparcamento e con problemas acrecentados de aparcamento. Entón, este vai ser un dos problemas tamén que hai dun dos investimentos da Xunta en Santiago de Compostela. E tamén, ao final, decidimos que hai que abordar outras cuestións que a Xunta non quere incluir nos seus orzamentos, a pesar de que foron publicitados de maneira propagandística, no mes de xullo pasado, lembramos, esa publicitación e propaganda feita tanto polo Estado como pola Xunta de Galiza a respecto dun investimento millonario, dunha choiva de millóns en Santiago de Compostela de 281 millóns de euros para o Consorcio da Cidade de Santiago a través do Real Padroado,
e que ao final, como sabedes, deron como lugar que tanto a Xunta de Galiza como o Estado consignasen 0 euros en partidas novas extraordinarias para estes dous. Como entendemos que ese non é un tema menor e que sobre ese tema ten que haber un debate que non se pode non pode ser única exclusivamente presentar unha emenda que xa sabemos como o que habitualmente acontece co Partido Popular e as emendas da oposición. Entendemos que hai que debater se iso é necesario, non é necesario e como, e que é necesario que o Consorcio da Cidade de Santiago teña unha ampliación do seu orzamento a través dunha reforma estrutural, a través dunha reforma que permita facer liñas para insonorización de vivendas, para rehabilitación, para mercar tamén vivendas, espazos, edificios de Santiago de Compostela e que poidan ser habilitados para fomentar o que a xente habite na cidade histórica. Nós o que imos facer como BNG é levar unha iniciativa na Comisión Primeira do Parlamento. Imos levar unha iniciativa particular pedindo que se amplíe a dotación do Consorcio de Santiago, pasando dos 4,5 millóns de euros que nestes momentos pon a Xunta de Galiza aos 9 millóns que entendemos que nestes momentos debe de poñer, e iso xa, de maneira inmediata, de maneira clara, para ir polo menos avanzando nese compromiso que, en caso de non se facer efectivo, o que significa que houve un engano á poboación, unha fraude por completo á poboación de Santiago de Compostela. Ben, e tras esta valoración do que foron, do que son para nós os investimentos que a Xunta ten previsto realizar en Santiago de Compostela, onde sabemos que hai algún proxecto de interese, pero que non ocultan estas cuestións que ás veces se queren facer pasar e que significan que o conxunto dos grupos ao final teñamos unha valoración moi pobre, moi baixa do que son estes investimentos previstos en Santiago de Compostela. Iria Carreira, a nosa deputada, pasa agora a analizar e a detallar cales son as emendas que presentamos nun grupo onde estamos nos prácticamente 20 millóns de euros máis para Santiago de Compostela, que é o que solicitamos que se modifiquen estes orzamentos da Xunta de Galiza. Vale, grazas, moi bo día. Como dicía Goretti, a través das nosas emendas a estes orzamentos da Xunta, consideramos que o investimento que se debe facer en Santiago de Compostela ten que superar os 20 millóns de euros. Unha das demandas históricas que introducimos a través destas emendas é o Estatuto de Capitalidade, para o que pedimos 2,5 millóns de euros. Esta débeda histórica coa cidade vense acumulando durante moitos anos e é preciso comezar a revertela canto antes. E o que estamos vendo é que agora tamén o Partido Socialista mostrase favorable a incrementar esta dotación, aínda que o Goberno Municipal compre lembrar que votou en contra dunha iniciativa do grupo do BNG a comezos desta mesma legislatura, en xullo do 2019. Outras reivindicacións históricas do BNG que incluímos nestas emendas son, por exemplo, a construción dun centro de día nas Fontiñas, para o que reclamamos 1,5 millóns de euros, ou a Escola Infantil de Santa Marta. Tamén consideramos importante poñer en riba da mesa o convenio de saneamento e abastecemento de auga no rural do Concello, porque vemos que estas son infraestructuras, servizos que son claramente necesarios para a poboación e que por parte da Xunta de Galiza se fan oídos xordos. Tamén vemos precisa a ampliación da Escola de Idiomas e tamén do Conservatorio de Música, para os que pedimos partidas pequenas de medio millón de euros no primeiro caso, 750.000 euros no segundo, e tamén dotar a cidade dunha infraestructura tan importante como é o Conservatorio de Danza, unha reivindicación do propio mundo da cultura que o BNG xa trasladou en varias ocasións tanto o Concello como o propio Parlamento, polo que demandamos que se invistan 500.000 euros para iniciar a súa construción. Tamén unha serie de demandas que son transversais ao territorio nacional, como pode ser un programa de movilización de vivenda baleira, 500.000 euros para esta cidade. Compre ter en conta que en Santiago
hai máis de 9.500 vivendas baleiras, supón o 17% do total de vivenda, e que é preciso comezar xa a mobilizar. Ligado a isto, a construción tamén de vivenda pública. Relacionado con isto, ter en conta as dificultades que ten para o acceso á vivenda, sobre todo a xente máis nova. Por iso demandamos un investimento de máis de 1 millón de euros, de 1.300.000, para esta construción de vivenda pública. Outro tema que nos parece prioritario é a atención á saúde mental e a prevención do suicidio. Este é un dos nosos grandes programas nestas emendas e que ademais que ten unha especial repercusión para Santiago de Compostela. Pedimos 1 millón de euros centrado nesta cidade, porque Compostela ten un grave problema a día de hoxe que non podemos esquecer que a terceira causa de mortalidade das mulleres neste concello é precisamente por cuestión de suicidio e de autolesión. Entón, é preciso que a atención á saúde mental sexa integral e que sexa abordada de calidade integralmente polo sistema público, sobre todo porque vemos como día tras día a poboación está nunha situación dramática. Tamén demandamos plans de emprego, tanto para persoas con discapacidades como tamén para recuperar a persoas que están na emigración, coa dotación mínima de 500.000 euros cada un deles. Outras infraestructuras que vemos necesarias para Santiago de Compostela son a adecuación, modernización dos centros escolares, das instalacións deportivas e a construción, non podemos demorar máis, na construción dunha planta de compostaxe. Do mesmo xeito, tamén demandamos un incremento na dotación do Museo do Pobo Galego por 300.000 euros. En global, estas emendas consideramos que son prioritarias para mellorar a calidade de vida da veciñanza e tamén consideramos que son importantes para remarcar un debate que ten que existir e que o Partido Popular ten que ser consciente de que se está a dar, de que é preciso cambiar o rumbo que está seguindo a fronte da Xunta de Galiza. Non podemos continuar con orzamentos que devalúen a calidade da vida das persoas, senón que o que teñen é que servir para incrementala. Non sei se tedes algunha pregunta, algunha cuestión. Cal é o total dos orzamentos que se destinan á Arestora para o Concello? Claro, que depende o que inclúas nese total. Claro. O Partido Popular fala de 60 millóns de euros, pero certo é que insisto que aí hai partidas, desde logo, que desde a nosa perspectiva non poderían estar aquí. Hai partidas que non deberían de figurar. Nos insistimos, pois que os clarísimamente, neste caso, 4 millóns de euros para a cidade de San Caetano non deberían de incluírse, 1.800.000 para a reforma de Mazarelos non deberían de incluírse, incluso a reforma do hospital sobarda o que é eses 9 millóns de euros, é dicir, eso no seu día xa foi posto en comunicación de todo o mundo. Hai cuestións importantes, o investimento que hai no biopolo da Sionlla, no centro de supercomputación, pero nós entendemos que estes orzamentos continúan unha liña da Xunta de Galiza de discriminación con Santiago de Compostela. É unha discriminación histórica onde, no que significa elementos que teñan que ver coa conciliación, centros de día, dotacións de espazos como escolas infantís, hai un absoluto baleiro, un baleiro enorme, cero, pero neste caso ainda se ve máis agravado, porque ao final acaban computándose como investimentos para a cidade de Santiago de cuestións que son, insisto, internas da Xunta de Galiza ou que son cuestións que beneficiarían ao conxunto da poboación. Entón, parécenos que non é de recibo e que non é de recibo que non se atendan a demandas históricas. O tema de non poñer en riba da mesa unha cantidade importante para o Estatuto de Capitalidade é un clamor. Hai un estudo feito xa hai anos que marcaba que esa cantidade tiña que ser de 5,5 millóns, pero desde hai bastantes anos, e resulta que seguimos cos 2.300.000 habituais e non se incrementa absolutamente nada, cando sabemos, está moi ben que sexamos a capital, pero hai uns
uns gastos por ese ser a capital que nestes momentos ao final ainda repercuten na nosa contra, ainda acaban repercutindo na contra porque por ser na capital acaban nos computando como investimentos a Santiago, investimentos, insisto, que non son específicos. Nós o que pretendemos é investimentos específicos que melloren a calidade de vida da poboación de Santiago de Compostela. En esas estamos, non? As notificacións ascenden a un total de 20 millóns. 20 millóns, sí. E despois preguntarlle polo tema da tasa turística, que a directora xeral de Turismo, Nava Castro, pois di que non vai a ser posible esa taxa, e Bugallo respondía dicindo que, bueno, pois se non daban a tasa, pois por lo menos que compensaran ao Concello polos gastos que acarrea o turismo. Non sei que opinión lle merece ese non e ese... A ver, aquí estamos sempre no da taxa turística con un desencontro onde nós creemos que o papel do alcalde de Santiago tiña que ser moito máis proactivo, non? Tiña que ser levar unha posición de cidade onde a inmensa, non creo que é maioritario no conxunto da corporación, ir a un tema de incorporar unha taxa turística e unha taxa turística que se teña claro que non é recadar por recadar, senón que teña uns usos claros. Para que se recada? Recádase para mellorar a limpeza, recádase para mellorar o patrimonio, recádase mesmo para poder haber certos beneficios para a poboación de Santiago de Compostela. Así que nós creemos que sí se pode facer e que moitas veces o alcalde que vai, de que é amigo do presidente da Xunta e que ten moi boas relacións con eles, logo ao final acaba someténdose por completo á súa vontade, porque ao final decir non vai a taxa turística a ver se nos dades unha esmola, e que ao final parece que andas pedindo por aí, non é tal, non, decidesnos que non, dádenos algo, que nos dades? Claro, a ver, isto é exactamente o mesmo que non pedir o Estatuto da Capitalidade no seu día, porque no seu día o alcalde o que comentou é xa miraremos por atrás a ver que podemos facer, en vez de expoñer en riba da mesa. Señores, aquí hai un estudo serio, aquí hai un informe rigoroso e tal. O que ten que facer é exixir sentarse en pé de igualdade a falar da taxa turística e ter claro que Santiago de Compostela, está absolutamente demostrado que por ter a taxa turística non vai perder turistas, que aínda por riba iso pode ir en moitas cidades europeas onde iso se puxo en marcha, o que se vai a un turismo de maior calidade, e o que ten que ir é con unha posición de cidade. O conxunto da Corporación de Santiago de Compostela, que todo o mundo se defina, quere ir a ese modelo de taxa turística. Entendemos que o resto, claro, que nos fagan unha compensación, e que, miren, en vez desa compensación, eu xa prefiro outra cousa, que o señor alcalde se plante e que diga investimentos para o consorcio da cidade de Santiago en Madrid e na Xunta de Galiza, nos dous lados, que foron cero e que é un absoluto fraude, e investimentos tamén, esa cantidade para o Estatuto de Capitalidade. E con iso xa sería unha cantidade moi importante para Santiago de Compostela poder afrontar unha serie de gastos. Entón, moitas veces témolo e o único que facemos, eu creo que o único que fai o alcalde é un pouco enredar e dicir, bueno, eu sigo pedindo. Non, o que hai aquí é unha exixencia do conxunto da poboación e unha discriminación. Non entendemos que a Xunta de Galiza se negue a estudar e a poñer en riba da mesa a taxa turística, pero se queren ir a outro modelo, o modelo teñeno ben claro, que aproben os 20 millóns de emendas que o Bloque Nacionalista Galego presenta para a cidade de Santiago de Compostela, e que aproben dentro delas algúns elementos que son fundamentais, que é un incremento evidente, unha duplicación dos cartos para o Estatuto da Capitalidade e para o Consorcio da cidade de Santiago. E con iso podíamos comezar a andar, non? O resto, ao final, son, pois, eso, xa digo, un pouco choros e vaguas e lamentos que son un pouco escenificación, non? Vamos a deixalo aí, porque eu creo que hai moita escenificación por parte do alcalde, porque el xa tivo, digamos, unha posición non moi clara nin moi contundente a favor da taxa turística. Entón, deixémonos de escenificacións, do que vai ser, do que non se vai ser, como se vai cos orzamentos, escenificacións, en vez de falar en serio. Entón, en serio, pois exíxalle nestes momentos ao seu goberno amigo da Xunta de Galiza que cumpra con Santiago, que cumpra co Estatuto de Capitalidade, que cumpra co Consorcio de Santiago e non facer política únicamente de propaganda. Os orzamentos municipais, houve algún outro contacto, presentaron algunha proposta? Nos dixémolo públicamente, e imos mandar unha proposta por escrito do que son as iniciativas do BNG, que insisto que o grupo de goberno coñece perfectamente,
coñece perfectamente porque foron defendidas en pleno, porque foron tratadas o ano pasado e non foron incorporadas, e, por tanto, nós o que imos facer é acrecentar, nalgún caso, pois, algunhas máis das que tivemos coñecemento, pois, hai menos tempo por peticións veciñais, e imos enviar iso en canto os organismos locais do BNG lle dean o visto de prace, pero que vai ser próximamente. Pero por parte do grupo de goberno non houbo absolutamente nada, nin sequera a disponibilidade, como lle dixemos, de que nos ofrecesen, nos puxesen en riba da mesa cales son as obras, os posibles investimentos para os que hai proxecto no Concello de Santiago. Nos fixemos esa solicitude de ampliación de documentación desde o primeiro día, desde a primeira reunión e única que tivemos sobre os orzamentos, e nin sequera iso nos foi facilitado nestes momentos. Moi ben, pois deixámolo aí.